Neste segundo vídeo imos coñecer un pouco máis sobre as capas do océano. O océano ten 4 capas: a capa epipeláxica, a capa mesopeláxica, a capa batial e a capa abisal. A capa epipeláxica é a capa que vai desde a superficie oceánica ata os 200 metros de profundidade. Nesta capa é onde viven a maioría dos seres vivos do océano, xa que nela hai moita luz solar e moito alimento. A capa mesopeláxica é a capa que comeza aos 200 metros de profundidade e chega hasta os 1000 metros. Nesta capa aínda entra a luz solar. É a capa que utilizan os animais mariños para desprazarse, buscar alimento e escapar dos seus depredadores. A capa batial é a capa oceánica que vai desde os 1000 metros ata os 4000 metros de profundidade. Nesta capa non hai luz solar. O alimento é moi escaso e case non hai seres vivos. A capa abisal comeza aos 4000 metros e chega ata os 11000 metros nas zonas máis profundas dos océanos. Nesta capa a escuridade e a falta de alimentos son totais. Aquí viven moi poucos seres vivos adaptados a estas condicións.